teño unha memoria moi precisa de anécdotas que socorreron e incluso os diálogos. Entón, é certo que ata certo punto e vos isto podedes entendelo porque a memoria ficciona, entre comillas, porque se tedes unha experiencia en común, pues, seguramente unha recorde de unha maneira e outra recorde de outra, hai detalles que cambian, pero en todo caso elas pues casi con pelos e señales podían describirme un pouco a escena e o que sucedía, os diálogos. Entón eu fui recopilando eso, fui grabando todos os diálogos e todas as entrevistas que hacía con ela, e despois o que fixen ahora escribir son máis que nada por as pezas dun puzzle pues, xuntas. Entón todo o que escoitades e o que vedes como dixo a vosa compañera pues, é real, sucedeu o que sucede a día de hoxe. Estou neste tour que fixen coa película, por exemplo, esta semana, que nos estamos 10 veces, por exemplo, fui a Lalín hai moita industria textil, viñeron moitas mulleres do textil a ver a peli, os comentarios delas eran isto aquí, pero entón non é exclusivo nin da zona costeira, nin no interior pasa, hoxe en Vilaxón un dos profesores xa me chegou ao final da proxección e tal, algo me dixo, mencionou unha industria no que había moitas persoas, isto se cadra pois fai 10 anos, non agora, pero que non estaban asegurados, non tiñan seguridade social, entón cando había unha inspección, pois os xefes facían soar unha serea, saían pola porta a esconderse no monte. Isto está pasando. E obviamente, pois coa película non o podemos obviar, non? E as imaxes son moi poderosas, non? Entón, pois hai estudos que se están facendo, hai moita xente que está escribindo sobre a situación das mulleres, sobre o falso mito